Pero es que eso es para niños. ¿Pero qué me estás contando, ti, payaso? ¿A ti qué? ¿A ti gusta esa mierda? ¿Qué pasa, freaks? Hoxe imos a estar con Marcos Pereiro. A este persoeiro galaico xermano coñecémolo por ser a mítica Nucha da TVG, así como a súa participación en Er Galicia. Formou parte de series como Terra de Miranda, Viradeira ou Era Visto, onde interpretaba o inesquecível Kevin José. No cine patrio participou en filmes como Encallados ou Vila Amor, e ten ademais unha extensa carreira no teatro, destacando a súa última obra, Fariña, o espectáculo. E ollo o dato, para quen non o saiba, este home tamén é un consumado fotógrafo. De que filmes nos vai falar o bo de Marcos? Ímolo ver. Listos, caníbales? A primeira, estou seguro, foi Bambi. Eso me acordo así vagamente. Despois, todas as de Bud Spencer, e eso explico por qué. E a primeira, así como ir ao cine, non teño claro se foi Parque Jurásico ou Indiana Jones, pero aí estivo. E Bud Spencer porque era o que botaban todos os domingos ou sábados en Alemania, e eu vivo en Alemania e o alemán o que lle gusta é Bud Spencer. Nacín ali, claro. Nacín ali e por eso todas as mierdas de Haneck e todo eso me gustan. Pero porque son alemán, porque as entendo, depois o resto da humanidade non creo. Claro, cando vexo unha peli en alemán ou así, joder, parece que me soa todo, sabes? Non é como se entendera, non sei falar, pero é como se fora en inglés, non? Que isto parece que entendo. E ese é o primeiro recordo, joder, é así como tal, pero sí de ver todos os sábados unhas pelis dun mismo tipo. Non sei por que o facían, pero teño ese rollo de todos os fins de semana, eso. Que calquera dos Monty Python, pero mira, a dos judíos, Frente Popular Judaico Popular, ese rollo. Creo que me quedaría neso vendo, pero calquera que escena dos Monty Python. Os inicios meus así no rollo da comedia como que era como un referente e aí me quedaría, creo que en calquera deles, en calquera escena dos, por escoller unha ou a de Pijos Magníficos. Inda que a ves agora con tempo, me diste, joder, e tamén sigue facendo gracia, sabes? Vexo eso e sigo aí. As primeiras veces que as vimos, seguramente que as vimos dobladas, e eses chistes, vamos, están cambiados. Depois velos en inglés, e, joder, pues é outra historia, pero é a maneira que tiñan eles de ir cambiando as palabriñas unha tras de outra, eu que sei. Non é como un super mega referente así de... Pero indo ao meu, que a mellor é o da comedia, pois sí que me quedaría nunha destas, non sei. Sei o nome da película, que é Magnolia, e o director este pesado. Como se chama ese? Paul Thomas Anderson. Que pesadilla de película, Magnolia. É unha pesadilla. É unha cousa que a xente, non, oi, que maravilla, non me gustou nada. Xa sei que pode ser posible, pero a que ven o de que chove despois, que son ranas. Eso non entendo que fai Tom Cruise aí facendo... Es que está estupendo, non. Está que lle dixeron, haz lo que quieras, e aí está. Non me gusta nada de nada, e discutín con xente desto. É que discutín moito con Jorge Coira desto, Sí. E a ti que? A ti gusta esa mierda? Bah. Sigo sin mover. Sigo sin moverme da miña posición, volvín a ver e dixen, efectivamente, Marcos, estabas no certo, é unha auténtica mierda. Joder, que cada pouco vexo Harry Potter, pero indo vin onte, a 3 e a 4. Sei, poñome aí a velas e son boas, pasa que, cuidado, non digas por aí que ver Harry Potter ou que ves Star Wars, que a mellor din, oi, pero es que eso es para niños. ¿Pero qué me estás contando, ti, payaso? Pero si Star Wars é o puto mellor que hai no mundo, e Harry Potter igual, non sei, creo que... É que eu digo así como... ca boca pequena, casi sempre. É que me gusta Harry Potter. Que me dá placer ver, e as últimas. Joder, cando se pon Voldemort malo, me encantan esas. A penúltima me parece aburrida. E ten unha cousa que, joder, os actores, tío, están todos impecables, hasta os nenos, que eso é super complicado. Así é que ainda a día de hoxe ainda siguen currando a maioría deles. Pero, tío, Alan Rickman, Gordon, é que te chamo Gordon porque é o Gordon de Batman, pero...
¿Cómo se llama? Gary Oldman, todo eso. Están todos, las máquinas, todos están ahí. Darth Vader. Scarlett Johansson. Wes Anderson, vamos a quedar con él. Benedict Cumberbatch. En Interestelar. Creo que os cortos de Chaplin, así as pelis, así, o DVD que ven con todo. Bueno, que gozache desta entrevista? Se vos tamén credes que Kevin José era o puto máis, entón dadelle o like, compartide e suscribidevos. Xa sabedes, unídevos a nosa tribu, caníbales.